Prato, estamos outro día máis na televisión de Galicia cociñando. Sabedes que nos encanta o mundo da cociña. Gracias, gracias. Podedes ir a hablar. Aí, levántense. Aí está esta xente de Bueu. Xente boa, xente do mar, que nos encanta, que nós cociñamos moita cousa do mar neste A Voltas co Prato, xa sabedes. Bueno, seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Son receitas chulas, bonitas, maravillosas, e que hoxe van contar con dous artistas de excepción. Vámonos chamar, que pasen, por favor. Xulio Mato e Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Hai que dicir aos dous cociñeiros que hoxe temos un público excelente. Moi ben, moi ben. Non sei que tal foi o día para vos este martes. Todo ben. Ben? Sempre. 28 é hoxe, 28. Que sei. Ben, sí, a final de mes que é cando. Como que eu que sei? Que Bueno, sei. ela non sabe por que ela paga nóminas, nós cobramos. Entón nós sabemos que... Debería sabelo. Debería sabela. Eu sei, non sei. Sei no para a Seguridade Social. Saben? É pior. Bueno, ela paga, el recibe nóminas e recibe libros. Anita, que gañou o noso quinto concurso fotográfico gastronómico, aí está. Mira, que guai co seu libro. Non sei se recordades de Castro de Ribeiras de Lea, non sei se recordades que mandou unha foto cunha parrilla detrás, Sí. facendo un montón de churrasco, foi a vencedora. A parrilla perfecta. A parrilla perfecta do verán, era exactamente. Levaba Pois, de Anita, moitas grazas por seguirnos, por enviar as fotos. Seguide mandando fotos, faremos máis concursos. Encántanos saber de todos e todas vós. Ai, dixo no todo ben sen trabucar, non? Sí. E ademais de corrido, Sen poñer aire, Uf, pero moi ben, É que O teño silencio, que importante o silencio, Sí, eu Sí. teño problema, sempre digo que teño o mismo problema. Isto enseñoumo Lucía Rodríguez. Teño o mismo problema que Galloso, ela tamén, que é que Sí. enchemos silencios. Xa, normal. Temoslle medo ao silencio. Pensei que falaba do pelo. No pero veña, vamos cociñar, porque hoxe evidentemente veñen de Bueu. Hola, buenas tardes. Chámome Rosa, máis conocida por Rosa Fariña, son de Bueu, da Banda do Río. A min gustame moito o bonito. E nos fixen esta semana con tomate, así tipo marmitaco, e saleu moi rico. E quero que me enseñedes recetas novas. Saludo a miña familia, marido, fillos, netos, enros, bisnetas, todos que teño. E ala, un biquiño. ¿Cómo? Todo me parece bonito. Porque hoxe, no Voltas co Prato, imos facer bonito. Xa decía eu que facemos moitas cousas do mar, decía na introducción do programa, e evidentemente hoxe vamos facer algo que é Bonito. espectacular e é do mar. É bonito. Xulio Mato, ti queres bonitirmo, que vas facer? Teño máis título que prato hoxe. Vou facer unha ventrecha de bonito, a ver se me acordo todo, A ver. A talla canaria, con mojo picón e mojo verde de coandro. Creo. Se me esqueceu algo? E papas arrugás. Oh! Xa, é un... Mira, levantacho o aplauso do público, Sí. Bueno, primeiro de todo, perdón a Os todas canarios. as Canarias. As Canarias, as Canarias. A todas as Canarias, Azores, a todas. Disculpas. Vai ser increíble, Bueno, a ver. O sea, O título é moi largo. grande, ventrecha de bonito a talla canaria con mollo picón, mollo de mollo de coandro coandro. verde e papas arrugás. Como vai Buah. ser eso, A ver que mollos e a ver Ten que máis papas. título que algún conde, Sí, hombre, sí. Bueno, por Xulio Mato vai facer eso, que parece así moi rimbombante. A Begoña Bueno, Vázquez, que vai facer? Eu vou facer un bonito con tomate. Así, Sí, así simple. así. Sin Así, máis. Un bonito con tomate. No, simple no. Rico, Bueno, delicioso, vale. Perdón. espectacular, na súa propio xugo. Ten máis adxetivos que título. E, aparte deso, vai estar crocante por fora, xugoso por dentro, perfecto, delicioso. Sea, E con tomate en temporada. Foi tan... Todo de temporada. Foi tan... É máis tranquilo. Foi tan ajarrado o teu título que nin che aplaudiu o público, Xa. Si este público é maravilloso, por Dios. Ti far lombo. Sí. Ti far lombo, Xulio fai ventrecha. Quen quere comezar hoxe comigo? Pefa Colombo. Veña, vente Comer comigo. lombo. Pois, señores, cociñamos bonito na Voltas co Prato. Imos con Begoña Vázquez. Venga, vamos a hablar. Qué bonito, Qué bonito. Qué bonito este programa. Demasiado. Qué bonito facer televisión con esta xente. Qué bonito é a xente de Burela que nos van ver de Burela. Bueu, Burela, bonito xa, que tantas veces
Tantas veces xa se me... Vamos. Mira, vamos a apartarlle esta parte. De huevo. Que é iso? Mira, vamos a apartar. No, esta é a parte do lombo, a parte que Está vai lombo, está pegada lombo. ás piña. Esta é do lombo. Esta é a parte... Mira, hai que comprouse enteiro. Claro, Vale. porque está moi ben o de comprar agora que está en temporada, Está que en vai ser esta temporada. fin de semana. Compralos enteiros. A Feira do Bonito de Burela, Sí. por se vos queredes achegar a esta fin de semana, así que Mira. podes pasar por ali. Está moi guai compralo enteiro, porque Compralo ti enteiro. cociñalo para despois podelo conservar. Pódelo conservar, sáleche mellor de prezo compralo enteiro. Home, claro. É moi fácil de despezar, é moi fácil de traballar. E é un pescado que para min ten un prezo super bo. Sabes? Moi bo. É moi sano este peixe e podes aguantalo embotado durante todo o ano. Ali en Burela moita xente Mira, conserva. Lola, a moi nosa fácil compañeira, de sacarlle a pel, vale? Lola, que estivo Facemos aquí así. con nós, dixo que na casa conservaban, pode ser? Que contaron Sí, algunha vez home, que facían claro. conservas. Home, É que me madre soa, mía. Soame. Mas con pai mariñeiro non iban conservar. Claro, é verdad. Tamén, dixo eu. Mira, moi fácil, saquei a pel, mira, quedoulle aquí un pouquiño, pero vamos a sacar. Isto é moi fácil, se non queremos facer nós, pedímolle que non lo faga a peixeira. Vale. E xa está. Pero entonces cómpralo inteira e depois pagas tamén porque cho corte. No, pero vancho facer encantadas, xa cho digo eu. Sabes, porque non tens moito problema. Elas de fancha poñen chorlomos por un lado. Claro, Vale. sí. Vale, Non ten vale. problema ningún. Mira, limpiño. E agora vamos cortar en rodas. Vale? Bueno, pois a xente da casa, mentras tanto, mentras limpa Begoña, xa sabe que nos pode chamar ao 881-365536, teléfono de Voltas co Prato, aí estamos todas as tardes para falar, con todos e todas vos. Xa sabedes que sae no teléfono contestador Rocío Barrio. Hola, decides o concello, quen sodes, por que queredes falar con nós, para participar, para contarnos algo, despois xa vos chamamos nós. Así que 881-365536, teléfono do Voltas co Prato. Aquí estamos. Mira, que bonito. Facendo bonito, que bonito. Qué Facendo bonito, qué bonito. Mira. Peixe de Iquí Sí. é un espectáculo, eh? Peixe Mira de que calidad. blanquiño está, é unha Bueno, maravilla, de aquí eh. será do Golfo de Vizcaya, ou? Xa da zona de Burela. Que diso? Chega a Ao Burela, barco, pero bueno. va a Burela ao Golfo de Vizcaya. Claro, pero tamén nos hai ali por aquela zona, non? Que vai haber por ali? Non, anda que non. Deixe de inventar. Ai, Dios mío, tanto sabe de peixe. Vou te deixar Aquí cortando. hai. Sí. Sí, Claro, sí que hai. as de Bueu van saber o que hai en Burela, claro. Claro que o saben, porque hai xente de mar. Vamos con Xulio Mato, por favor. Venga, vamos con Xulio Mato, de verdad. Oye, eu sei, gusta máis a selección musical. A selección musical está moi vinculada tamén á túa década. Que pasa? Bon ben a alfombra. Ah, estás a alfombra É que mal. senón tropezamos. Aí está. Bueno, Ventreches bonito, a talla canaria con mollo picón, mollo verde, Verde de coandro. e papas arrugás. eso. ben. Bueno, a ver que mollos eu vou facer desde o respeto a miña versión dos mollos, vale? Vale. É a miña versión das papas arrugás. Porque as papas arrugás, eu vin como as facían en Lanzarote, esta última vez que estiven, e non lle botan prácticamente auga. E tápanas cun pano e deixanas aí e vanlle metendo un meneo e eu vou nas facer para que todos nos salgan ben na casa. Ah, o sea, Vale? vas facer como che dá a gana. Como me dá a gana. Vale. Vouche dicir o que teño aquí. Mira, aquí teño Papas. auga con bastante concentración de sal. Neste caso son, para un litro de auga, 125 gramos. Para dous, 250, nesa proporción, vale? Pero eles fano con auga tamén así salgada ou collen auga do mar con ou como moito sal, vai? moito Con moito sal, porque Vale. as papas arrugas ti bichelas algunha vez? Sí, quedan así. Que teñen, sí, quedan arrugadas, pero quedan cunha a codia queda como pintada de branco. Sí. Pois é polo sal, que se bota para fora e Están queda buísimos, na piel. por Queda na certo. piel. Bueno, e aquí temos a ventrecha. A ventrecha vamos a marcar un poquinho na tixola, na plancha, sin sal. Por qué? Porque os dous mollos xa van levar sal. Entón, vamos a ir marcando a... Esta é a receita do glamour, a de Xulio Mato. No, que non ten glamour ningún. A receita É do unha receita glamour. moi doada de facer. Mira, e aquí temos a ventrecha que eu deixei un pouquiño de lomo, porque a mí sempre me gusta deixar un pouco de lomo, porque lle vai, así temos un pouco máis de... Por que é a pouco. parte máis valorada? Porque ten moita grasa infiltrada e é a máis jugosa. A mí gústame moito na grella, A mí tamén. Oh! Hecho bota... É cunha bilbaína, pero claro, Verdad. eso xa o fixemos neste programa, Claro. entón hai que Hai que innovar, hai que innovar. Hai que innovar. Entón, mentre se nos vai marcando a peza, vamos deixar aquí a bandexa para sacalo despois. Aí vai. Aí está. Non che cae, Vamos cos mollos, vale? Mira, eu empecé co verde, mentras estabas con Begoña. Vale. Vale, mira, temos as papas, vale? Vamos a... Aquí botaron cocendo 15 ou 18 minutos, vale? Uns 15 minutos. Aprox. Como son pequeniñas, vale? Mira, son dun tamaño
destas que chamamos de guarnición. É que son así ali tamén, son pequenas. Sí, son pequenas. Son pequeniñas. Teñen un par de razas de pataca que son as que máis utilizan eles, que é a negra e a que chaman a bonita. Todo é bonito, Vale, no, a graciosa, perdón, a graciosa, como a illa. Graciosa como a illa. Como a illa. Claro, como a illa. E senón, te chama algún canal, que igual estou dicindo mal. Entón, mira, vamos a sacalas para unha pota máis grande e simplemente deixamos a auga que nos van a ir soltando elas sin escurrirlas moito. Nada máis. Nada máis. Algo me dixo o director de algunha raza que valía máis, pero non lle escoitei moi. Bueno, sí, seguro, eu non... Vale. Que dixo? Claro, que a Mona Lisa ou que algunha das razas bueno, algunhas das daqui. Que tamén valen, Sí, pero bueno, eles teñen as súas propias Claro, que son eles usan as súas variedades, pero podedelo facer entón, mira, coas patacas de aquí. Non sei se máis se ve. pequenas. Un pouquiño de auga. Vese? Non sei se se ve na Non casa. sei se ve, pero intúese que hai pouco. Claro, entón agora poñémola o lume outra vez e tapámola. E o que vamos facer é ilas meneando. Van a acabar de cocer e van a botar esa pel para fora, vale? O sea, esa pel, esa sal para fora da E piel. vai quedar por fora con ese branco tan característico que teñen as papas arrugadas. Moi ben. Que licuar. Mira, xa temos aí a primeira ventrecha. E vamos a polar. Vamos a baixar un pouco. Ostras, Xulio, Entón aquí que vamos cubrir? Unha das ventrechas con mollo verde e outro co Vai moi lanzado. Co picón, Mato, mira. Aquí teño xa o coandro picadí, ermagao, con un poquinho de sal e 4 dentes de allo. Vale, vou chamar a convidada para que o vexe, porque entendo que isto que lle vai flipar, así que recibimos cun fortísimo aplauso a Rosa de Bueu, con B. Aplauso para ela. Hola, Rosa. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien. Arrímate aquí, por favor. ¿Cómo estás? Un pouco nerviosa, pero bueno. Nervioso, por que, muller? Non sei, home, Bueno, con tanta... Estás na casa, muller. Sí, Esto é como estar na casa, tamén. Mira, gusta cho bonito? A mí sí, Sí. moito. En Bueu bonito non pescades. No, Ves? pero comemos, Come xa, claro. Tamén en Arzúa non pescamos, nin bonito nin nada, troitas. Bueno, pois Xulio vai fazer ventrecha, que é a parte, sí, que é a parte así igual Estuve na fábrica. máis coñecida. Como, estuveches? Na fábrica de Masoes, aí ven como é. Sí? Hombre, Vale. nos meus tiempos jóvenes. Pois, Xulio, contalle como vas facer ti. Bueno, pois mira, eu vouche facer a ventrecha. Espera, vamos a destapar un pouco, porque senón non me va a arder. Mira como van quedando blanquillos. Mira, ves como vai botando. Vou facer unhas papas arrugadas de guarnición, vale? Mira como van quedando Tipo blancas. Canarias. Vamos a baixar un pouquiño. El vai facer receita moi canaria, Unha verdad? receta moi canaria. Mira, eu teño a ventrecha marcada só, sin sal e sin nada, vale? Simplemente plancha, marcamos nunha grella. Vamos a facer 2 mollos diferentes, un para cada parte, e vamos a meter no forno. Aí simplemente está marcadinho. Eu tampouco, pero ten moi boa pinta e queda moi colorida. E queda moi colorida. É bo sabelo. Isto temos lo que estas están semicocidas casi de todo. No, porque se non, mira, se non parece como que se van agarrando, ¿no? Vámonos movendo. Se non as moves. Sí, se lleva un poquinho porque estaba moi fuerte a... Entón, mira, temos o primeiro mollo é de coandro, vale? Temos aquí o coandro, allo, 4 dentes de allo, un ramillete de coandro. E agora, cando xa temos todo esmagado, vamos a botar os cominos, un poquinho de comino. Pero vai facer como un mollo verde e un mollo picón, ¿no? Así un pouco... Eso. Para seguir un pouco o estilo. Botello vinagre, vale? Sí. Damos un poquinho de vinagre. Que sabes que os peixes que facemos á grella e ao forno, o vinagre vai de maravilla. Entón, é que temos isto, os mollos, a mí aprendemos a facer os mollos un señor da Palma. Vale? Entón, eles non lle meten a batidora. Entón, o que facemos agora, pouquinho a pouco, con aceite de oliva virxe, vamos ir botando e vamos emulsionando. E vai quedar como un mollo como roto, o sea, non queda todo ligadiño, vale? Queda aceitosiño, ese aceite que lle vai dar o toque guai a... Que rico, Este casi está xa, Pois deixamos a Xulio emulsionando o seu mollo verde e imos con Begoña Vázquez. Veña, por favor. Aí, Rosa, vamos con ela. Hola, Rosa, benvida. Gracias. Por mira, eu vou este facer un bonito con tomate. Vale, o meu rollo. Vamos a marcar un pouquiño bonito, ves que teño aquí unha picada, un pouquiño de allo. Tipo marmitaco, iso, non? Sí, un pouquiño máis seco co marmitaco, non vou deixar igual. Depois o que vou acompañar, en vez de, ao mellor, que a pataca metida no peixe, vou acompañar cunha pataca fritida moi pequeniña, sin dadiños, e uns construnciños de pan, así para darlle así un pouquiño crocante. Mira que torazos, Sí. Os toros. Mira, están preciosos, está precioso. A estas alturas esa é unha maravilla. Dá gana casi de meterlle xo de... Home,
Verdad. Mira, teño un pouquiño de viño, un pouquiño de pulpa de tomate, ou de concentrado de tomate, doble concentrado de tomate, depois un pouco de tomate, neste que ven xa temos en conserva do ano pasado, porque o que podemos facer agora nesta temporada pois é conservar as cousas, igual que o bonito pois nos vai moi ben para conserva, tamén o tomate. E despois neste caso vou usar tamén un pouquiño de pimento verde, porque me quedou donte. Moi ben. Os pimentos da arnolla, quedoume dos pimentos da arnolla, entón vou gastar. Mira unha cousa, veo, que estou pensando eu... Canta. O tomate, por exemplo, igual falabas do bonito que te aguanta casi o ano inteiro, non? Ou así. Sí. O tomate tamén te aguanta, se o queres, pois imagínate, xusto antes de que empece a temporada do tomate, te lo ben conserva. Te lo ben perfectamente, Conserva, sí. A conserva, o único que tens que facer é facela ben. Facela ben. Sí. Si esterilizar ben os vas, Que non hinche. Exacto. As tapas que sean novas, importante, Claro. que sean novas as tapas. Ou que non teñan golpes nin teñan nada, porque non podes escarallar. E despois meter todo, facerlle a salmoira ou que lle queiras facer, depende se vas a facer o bonito Sí. en tomate. Hai xente que o fai en fresco, así tal cual, mete o aceite ou coce ou así, ou que xa o mete cocido, Cocido. tamén. Porque ti traballas non a conserveira, entón... recomendas a conserva? Que? Recomendas a conserva? Porque Home, nós sí, aquí claro. somos moi fans da Home, conserva. sí. Home, sí, madre mía. Vale, para que Que quede... recomendo. Que ti fas na casa? No, non fago, no. Non che quedaron ganas de poder máis. Non fago. O máis caro é a ventresca. Pero, Más sí. bonito. Home, claro, O máis máis caro é a sí. ventresca. Claro, claro. Ou é porque é pouco, é... Hai menos. Bueno, é moi rica tamén, porque ten así esa moi rica. gelatina, que ten así por gelatina. medio. Está moi rica. O bonito, se non preparas así, é seco. Claro, é verdad, é verdad. Rosa ten tanta familia que non lle chega para facer conservas. Fai comida para netos, bisnetos e demais. É bisnetos, ah. Cantos sodes na casa para comer un día así? Un día grande, un día da festa, un día que hai moita xente. 15, 16. Bueno, chégalle. Non está mal, non está mal. Bueno, teño 3 fillos solo, pero... Bueno, pero... Senros, netos, bisnetos, claro. a moza do outro, a moza do... Van todos ali a papar, verdad? A xente é chema. Maravilla, porque así xuntas a casa, Tes a casa Eso é chea, verdad. eso é unha maravilla. Sí, pero... Dá traballo, Sí, pero... Sí, Xa non pero... teño edad para iso. Bueno, pois veña, a pregunta é a seguinte, Rosa. Se tens que levar pa Hueu, pa festa do polvo, pa que sexa, pa festa do polvo, no. Pero bueno, pa unha festa, Para a banda do río, mellor. eso, que levarías? Pois seguro, se é moita xente, pois levaría, ríndeme máis o bonito que a ventresca é máis... Eso é verdad. Entendes? Eso é verdad. Fago máis plato. Eso é certo. Ou compras dúas ventrechas, outra. Ou compras os ventrescas diel. Ah, iso sí tamén. Tamén. Pero é carto, é carto. Vale, pasa que vouche así pedir está rico. que penses a ver cal che vai gustar máis, Mais. despois verémolo. Vale. E vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali. Ali, e moi despois ben. chamamos. Gracias, Vale. gracias. Un aplauso para Rosa Chao, que está con chao. nós. ¡Ven de Hueu! Esta vindeira fin de semana celébrase a Feira do Bonito de Burela, así que pensamos en facerlle unha pequena homenaxe aquí na Voltas co Prato. Este príncipe do mar vive en augas cálidas durante o inverno, pero nestes meses de verán achégase ao Golfo de Vizcaya para escapar da calor, un tipo listo, sen dúbida. O do norte é moi apreciado porque o seu proceso de captura conserva os métodos tradicionais, sí, con anzol un a un. Galegos, vascos e cántabros, nunca faltamos á cita, e así é como chegan ás nosas lonxas os mellores exemplares. É boa idea mercar a peza inteira, porque sae mellor de prezo e pensar tamén a medio prazo. Cunha parte podedes elaborar unha conserva caseira e co que máis vos preste, pois, probar as nosas receitas. Así poderedes dicir moitas veces no ano, eu polo bonito, palpito. Lembrade queixarvos, como sempre, ou todo o que... Gracias. Lembrade queixarvos ou todo o que queirades, enviar amor, como sempre, a @voltascoprato, porque aí estamos todos os días do ano para todos e todas vos. Veña, e chamade, por favor, chamade. Chamade, vamos ao mato, 881-365536. Chamade, estamos aquí para escoitaros, para o que queirades. E vamos, para falar con Xulio Mato, se queredes. Verdad, Jules? Oh! Ves? Mira. Isto foi todo en tempo real, Con o sea... 50 euros que facemos? Pois con premio de hoxe. Compras un bonito. Compra un bonito. Bueno, mira, Bonito. Mira como queda. mira como quedou, ves, blanquecina. Esta vese menos porque a pataca non é negra. Claro, pero... Outra sí. Entón, agora o que vamos a facer é vamos a tapar. Sabes o que Vale. vexo que ainda non lle pasou asto? Non se arrojaron moito. Vamos a ver se se arrugan. Ah, vale, é agora. Vamos a ver se se arrugan. Vale. Bueno, mira, aquí teño allo. Vamos co segundo mollo que me pilla o toro, A segunda salsa. Vale. Mira, a primeira témola aquí, que vouche enseñar. Unha culler. Levanta aí para arriba para que se vexa ben. No, sí, vou no levantar con unha culler para que Claro, se claro. vexa mellor. Aí, quieto aí, Está quieto aí, verde? quieto aí. Non te movas. Non te movas, colla aí. Non me estou movendo, Pero estate pero- quieto. pero ten que se ver. Pero... Aí, mira, mira. Vese. mira. E síguese movendo. Aí digolle que te quieto.
Nada. Ahora xa está. Vale. Bueno, ermagamos ben o allo, vale? Co sal. Por eso non lle botamos sal, acordas? Vale, sí, porque xa vai estar moi salgada. Vale, xa temos aí. As dúas Entón, salsas. ahora que facemos? Vamos coller dúas guindillas, se les utilizan os seus propios pementos, vale? Dúas guindillas? Dúas guindillas destas que veñen secas tamén. Si, home, ten que... É picón, Se é picón, onde pensas que ven o nombre? Dun monte que hai ali? Pero escoita, picón sí, pero non quero que me fure o estómago. Non, hombre, non che fura nada. E cunha culler, vamos a rascar a carnecita esta que ten. Me cago. Ves que ben que sale? Isto, Me cago. se dixemos algunha vez como hai que hidratalas, o que facemos é quitámoslle as sementes, botámoslle agua fervendo e deixámola que se hidraten aí durante media hora, polo menos, vale? Isto canto pica? A xente Non, da non casa- pica moito, Non ten un medidor de picante? Nada, un 3. Eso é un 5 para a xente normal. Un 3. No, eu tampouco soporto moito picante, Bueno, No. Bueno, temos xa isto, vale? Entón, como non temos os pementos propios das illas, o que facemos é vamos botar carne de choricero, vale? ti sabes como, o sea, sabes que pementos son? Ou É que non me acordo o nome, por eso estou dicindo... Estaba intentando eu... Sí, pero non sei me que mo acordo. dixeron en algún momento, Sí. pero... Non me acordo. Entón, agora o que facemos é o mismo que antes. Pemento palmeiro, creo que era. Palmeiro, vale. Mira que era difícil, Daí Vale. a palma, Non era complicado. vaya dous. Sí, sí. Non sumamos un entre Parmos, os non, É igual que antes, vale? Un toqueciño de comiño, un poquinho de vinagre. Isto é para gusto xa, que nos gusta con máis toque de vinagre. Entón, agora xa temos, ves, unha pasta. Vamos probando e axustando. Claro, e Vale. agora o que facemos é, igual que da outra maneira, botamos un chorrete de aceite de oliva e vamos emulsionando. Que non nos gusta topar tropezós, podemos ir meter a batidora, non nos vai quedar este cor vermello tan bonito, vai nos quedar así un Bueno, pero rosiñal, ten claro. un vermello moi chulo, Hombre, claro, é un brillo. Isto despois, que ti dicías que non vas salgar a ventrecha, porque isto está salgado xa, valo cimbrar así por riba ou como vai? Claro, eso é o que vamos a facer agora, mira, vale. déxame que lle meta aquí un meneo, entón agora collemos ca culler, mira, e vamos cubrir unha de mollo verde. Bueno. Isto é o que vamos mandar agora para o forno. Pois xa estaría isto, Señoras e señores, xa que máis necesitas na vida? Nada máis, se vamos a guardar un poquinho de mollo, ves? Este poquinho vamos a guardar para a pataca. Claro, Que que vai. máis necesitarías na vida? Tendo a Xulio Mato para que che cociñe. Non necesitas nada máis. No, Isto está perfecto. Queres unha ventrecha? Dis, ventrecha, Xulio. Plas. mira, agora collemos e o outro vai co vermello. Mira que brillo, ves que brillo ten? Este brillo perde se lle metemos a turmis. Claro. Veña, pois vamos para o forno. Este é o mismo, guardámolo, pas. Recordamos que isto simplemente marcámoslo. Solo marcamos e agora vamos a meter no forno, nada, 5 minutiños, porque por eso ya abrimos un poquinho o lomo, porque tampouco é ben que nos quede moi pasado. Abre máis, porfa. Espectacular, Espera. Que pasou? Que non vou meter os protectores. Espectacular, estáme dicindo a directora que lle están cantando que quere levar para a casa. Sí, bueno, pois poñedevos de acordo, a ver isto que arruga ou non arruga. Bueno, pouco arruga, Pouco arruga, Pouco arruga, vamos, lle meter un meneo. Non arrugan moito, deixas aí a ver se van A arrugando. ver se van arrugando. Deixamos Xulio Mato, está no forno coas seus ventrechas con 2 mollos, ten aquí as papas arrugadas e imos coa do bonito con tomate. Bonito eres. Bonito eres. Begoña Vázquez é outra das persoas que poderías ter na túa vida xunto con Xulio para ti non ter nada que cociñar e que che fixera ela as receitas. E neste caso está facendo un bonito con tomate. Van enteiros os tomates, Sí, van enteiros. A ti non che mola encontrarte así o tomatiño así cociñado no medio da salsa? Eso é unha maravilla. A máis ahora que empeza a temporada de tomate. Buah, xa empezou así un pouco, Sí, Sí. acaba a temporada de fútbol e empeza a temporada do tomate. É verdade, non é broma. Non. E cando Mira. acaba o Mundial, veñen os tomates. É así. Na miña casa remata en setembro. Porque temos tomates hasta setembro. É que tú xa o ano pasado falamos disto. Sí. E hai 2, e hai 3, porque levamos 4 facendo a voltas co Sí, prato. levamos 4 xa, madre mía. Pero, madre mía. Jesús, cuánto levo aguantado, Sí, verdad. No, pero sempre dis o mismo, que a ti que che aguantan moitísimos tomates, Aguántanos porque nós somos de montaña. Na zona de montaña tardan máis en vir tamén. O que pasa que teño amigos que teñen tomate noval. Ah, Entón vanme regalando. claro, vanlle dando a ela. Mira unha cousa. Depois eu intercambio. Estás mesturando Sí. dous 3 tipos de tomates. O que fixemos é botarlle o tomate concentrado primeiro. Ah, vale. Fixemos a picada. Sí. Vale. Botamos allo, pemento Despois o de roxo e conserva. neste caso un poquinho de pemento verde porque tiña mordonte tamén, é unha pena que quedei. Entonces, despois botelle o de conserva que tiñamos do ano pasado e agora este tomate relado. Así un tomate que xa está un poquinho maduriño que nos vai dar un sabor perfecto.
Eu creo que nos vai chegar para este bonito que temos. Así. Mira, coxe viña sin fame, que fun comer á casa de miña tía Esperanza, Home, pero... fai tempo que Xa non... había tempo que non Sí. ibas, eh? Fun pa decirlle... 4 anos sin as croquetas. No, sabes que? A ver, Sabes por que fun? por que fuches? Fun porque... Había croquetas. No, fun porque o domingo é o meu cumple para decirlle que o domingo vou comer á casa. Que che faga algo. Home, Miña Home. tía, que? O domingo e díxeme, ai, non vou estar, que toca teu tío con trinxadura. Eu, que? E díxeme, vamos á romería vikinga a Catoira. Eu, pero, por favor. Home, pues mira, que ben, E a Que romería cumpleaños vikinga. máis Xa. guai, No. Que modera. Van eles. Ah, tú non vas? A mellor vou. e ti que A mellor comes? vou. E ti así que comes? Vale, a ver, ti xa marcaches o... Marquei o bonito, mira, teño marcado, Os toros pero aí. mira, quero que te fixes nunha cousa. Está moi Sí. pouquiño marcado, ves? Mira, está xusto. A min así pareceme perfecto para comer. entón. Mira, espera, mira carai, Mira. ves, ves, mira. Está perfecto. Está Ves? perfecto. Así. Por qué? Que pasa? No momento que pasas moito peixe de tempo, o que faz é que se convierte moi seco. Entonces, aquí vamos a rematar a salsa, vamos a ter solamente 2 minutiños. Joder, como estás? Vale, para que se faga moi pouquiño. Isto é... E agora vou facer unhas patatas fritas e un pan. Xa está. Xa está, o pan É que non o máis fago, necesitas xa o na comprei. vida. Eh. Non necesitas saber cociñar, con toda a vergoña xa está. Sale de aí que te vou queimar. Sí. Joder, que as patacas fritas, Ah, sí. en taquiños aí, sabor. Bueno, a mí tamén me gusta moito así en patata panadera, esta fríelas unha pouco e mételas aí a guisar co tomate, quedan espectaculares. Eu creo que son un pouco máis da de así en tacos, eh? Sí. Sí. Pero bueno, tamén, sí. A ti Sabes por gustache qué? máis así. Porque quedan como un pouco máis cremosos por Quedan, dentro. sí, quedan máis crujientillas. Igual, non? Pero para min as que son top son as amarelas da carne guisada. Home, eso, a patata amarela, eso é unha Esa maravilla. patata amarela da carne guisada, miña tía Esperanza, ves? Home, Xa. claro. Está... Miña É tía, que eso non hai que resolver, eu creo que non deberías ir o domingo a ver a trinxadura. Fai unha carne guisada con patatas amarelas, por Dios. Que menos. Está deseando, Que yo unas menos. croquetas. É de verdade, E miña así tía. o lunes traenos el nos algo. Adopta un... Adopta un cañotas. sobrinho, adopta un sobrinho, tía. Vamos a ir co público da Voltas co Prato, vamos con Rosa de Boa, veña, vamos para lá. A ver, ó. Aí, ó. Vente para acá. Que, ó? Que Querías vir ti para lá xa? No, quería ir contigo. Pero vamos, ora. Porque eu tamén, escoita, eu tamén ora quería vir ver as túas veciñas, sabes, ver a xente. Normal, non veñen pa... Claro, non veñen para non salir. Pa eso. Charlie, dalles un plano aí que se vexe a xente, de huevo aí. Aí está, que veo hoxe aquí ao Voltas co Prato, está con nós. Evidentemente. Pois mira, xa que estamos falando coa xente de huevo, vou vos pedir a vosa opinión. Vale, a mau alzada vamos facer. Que vos parece, cal vos parece que vai estar máis boa? Cal credes vos que pode estar mellor das dúas? Vou pedir que levantedes a mão segundo sexa unha ou outra. Quen cree que vai estar máis boa e que vai gañar Begoña Vázquez? Que levanta a mão. Podedes vos meter, ó. Bonito con tomate, Bonito con tomate, bueno, hai bastante xente de bonito con tomate. A ver... E quen pensa que a receita canaria da ventrecha de Xulio Mato vai gañar o a Voltas co Prato, con 2 mollos? Pero que pasa? Ti non levantas... Ti tens que probalo. Mira. Vamos. Pois bueno, a ver, está a cousa bastante dividida. Veremos que pasa. Imos co forno de Xulio Mato, vamos a abrir. Que? Vamos a abrir o forno, Xulio. Se estará todo. Eu creo que sí. Sí. Vamos a abrir. Abrimos. Veña, tira que está aí anda aí a ovella que non para. Vente. Vaya, axúdache. Vamos, veña. Vamos para lá. Abre aí o forno, abre aí o forno. Ábreme aí, mira que ben hule, Ven por aquí. E vamos a Ay, qué intentar pinta sacar traen esto. los dos. Abre. Ven por aquí, Rosa, para que se Ponte chime aí lo na de casa. cañotas para Ahí, que Para que me Eso miren tamén. na casa. Non me queren nin A ver mirar. se Debe vamos ser na sacar casa. esto. Non me queren nin mirar. Como Esto non? Marges Mira, vale, eu con esto non sei, Vou sacar como o Ti estilo saca como tradicional. teñes que sacar. O estilo Pasa tradicional. chamilla. Aí está. Mira que chulada quedou, Aí está. Ule ben, Home. Ule alliño, ves, ese toquiño de allo, toquiño de vinagre, vamos a poñer esto así para non queimarnos. Vale, e ahora... Houve un pouco de no público, Houve un pouco de wow. Sí, porque queda moi resultón, Entón, mira, ahora vamos a coller. Cal che gustará máis dos 2 mollos? Cal crees? A min, quizás este, ¿no? Sí, por bonito, sí, verdad? Aí vai, un por aí. É que ese brilla, o vermello brilla moito, O picón, Sí, verdad? Claro, a carne Ten un do brillo choricero que aí lle moi botamos. chulo. Vamos a meter para aquí. E agora
ou moito cambiou a cousa desde a última vez que mirei, pero Non se arrojaron as non patacas. se arrugaron, arrugouse unha. Arrojouse unha. Pois ponlle esa. Vámonos quedar co bo, Ti... que arrugou. Eu teño unha teoría, Que? que son patacas novas, teñen a piel moi fina, Ajá. como a ti, ves? Esta é a única que está como un poquinho arrugada. Que se iba a arrugar, o? E nin moito, está arrugada. Que me dera a min estar tan pouco arrojado como eso? Son as patacas de cañotas, que según pasa o tempo arruganse menos. Bueno, pues vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, creador desta receita de ventrecha, con dúas salsas. Veña, vamos con Begoña. Vamos con Begoña. Begoña Ponte está aquí deste lado, está ben. que pasen os minutos máis tarde, porque Por o qué? pan non quere fritir. Que pasen minutos máis tarde quere dicir que tarde máis en pasar. Que tarden máis en pasar, claro, Non. que pasen os Sí, tardes. ¿cómo se llama? Bueno, tomates, o bonito está, mira. Pois xa está, tampouco... Está listo. Porque se o pasamos máis, vai se secar. E así está perfecto. E que o problema que temos son as patatas. Parece que non queren fritir. ¿Cómo se llamaba? As patatas estas, ¿cómo se lle chamaba? Dadiños. No, tiñan outro nome. Cando se facía para... Teñen outro nome? Sí, antes sí, tiñan. Pode ser, Cando pode- se lle facía pode para ser. os purés ou iso. Bueno, ahora non me sale. Patacas fritas. No. No, para Tiña outro poner non, nome. sería unha Mona Lisa, mellor para os No, facías así e botábalas Bueno, nos purés. Begoña non quere empratar, o programa vai rematar, así que Begoña eu vou pedir a emprata, Jaime pero música e falta un tensión. Veña, a ver se lle dá tempo. Va. Sí, dame Begoña tempo. Vázquez, outra vez, Dame tempo sin patatas. loitando contra si Xa mesma. está. Os do telexornal chamando á porta. E os mío. E Begoña gastando os minutos Gastando os minutos máis porque se caros montan da as patatas. televisión. Aquí ahora mismo tiña que ir un anuncio de algún supermercado, pero estades vendo Pero un largo dese de o Navidad. bonito. Bueno, de xa Begoña casi Vázquez. está, Xa mira, está. están perfectas, bueno. Que non me acordo o nombre. Que Ai. facíamos a isto. Picatostes. Vale, o pan. Picatostes. Picatostes polo pan, vale, Claro. vale, tes razón. Aí está. Porque xa tes mesturada a pataca malo pan, claro, aí todo. Aí Venga. vai, si a pataca e o pan, así, e un pouquiño de pirixela. Moi ben. Listo. Pois vamos a dar un super aplauso tamén a Begoña Vázquez e pedirlle que saca as patacas do lume. E agora chega o momento de Rosa, vamos probar. Ai, Aí á esquerda, no cabeceiro da mesa, por favor. Ai. A ver que pasa, porque Rosa de Bueu veu coa intención clara de que lle gustaba máis a ventrecha de Xulio, pero... Vamos ver. Vamos alá. Por certo, non che dixemos, pero biches que guapa estar no fondo do programa. no, fixestes un Photoshop de caramba, Photoshop! Se for eu así tan guapa. Un Photoshop, dixe. Bueno, pois cando queires... Teño que probar, Claro, cando queres tes que... Que ben ulen, eh? Sí, a verdad que sí. Ulen moi ben. Ulen moi ben. Veña, vamos a repartir cartiños, imos ir a Vilalba. Paloma, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Como estás? Con moita calor. Bueno, eso é normal. Sí. Gustache o peixe ou non? Encántame. Ai, sí. Porque me dixeron que ti nacer naciste en Viveiro, pero vives en Vilalba, non? Sí, eu xa mariscaba antes de aprender a andar. Pero porque é de familia mariscadora. Sí, de todas as generacións anteriores. E que pasa en Vilalba? Entón botouse ao queixo. Claro. E o capón. Botouse É o ao capón. queixo. Claro, é o capón. Bo, tamén, bo, capón, Moi bo. Pois escoita, se eres tan boa, se che gusta tanto peixe, seguro que cociñas de maravilla, tes que vir ao programa un día. Teño que ir, teño. Sabes que botei hoxe falta eu que fixera mo bonito en raya, ou en rollo, perdón. Tamén, é verdade, sí, enrolado. Fixémolo algunha vez? Fixéramos no ano pasado. Ano pasado, sí, verdad? A sí, min sí. sóname que sí. Sí. Bueno, por veña, Unha Paloma. fanática do bonito en rollo. Ves, podes vir un día e traer a receita, nós encantados. E nós facemos un capón. Sí? Vale. Pois veña, Paloma, vamos coa pregunta de concurso, xa sabes, 3 posibles respostas, só unha é correcta. Arriba esa pregunta. Vamos alá. Pregunta complicadísima, eh? Buah, eso é ides a pillar. Vamos a pillar. De onde é o bonito máis famoso? A. De Burgos. B. De Burela. C. De Chantada. D. O bonito máis famoso é Cañotas. Por favor, a túa resposta, Paloma, cal é? Burgos, Burela ou Chantada? Home, se Cañotas é bonito, vale, pero é o de Burela, por supuesto. A ver, Vamos a resolver. Vale, moi ben, aplauso para ela. Eu dudaba,
Ti tiñer dúbidas, verdad? Porque o de Burgos que é, a catedral. A catedral, a catedral. Pois, Paloma, cando queiras, este é a tua casa, parabéns polos 50 euriños. Un bico grande, vale? Veña, hasta Abello. logo. Chao, chao. Chao. E agora é o momento de Rosa, que ten que escoller Rosa de Bueu. Quen gaña a voltas co prato o día de hoxe? Pois os dous están ricos, pero eu que non son moi amiga do picante. Este ten moito sabor. Ai, o de Begoña, logo, ao final. Este ten moito sabor. Ai, pois o de Begoña, logo, ao final, mira, por aí. Gracias. Aí está. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, co telexornal serán. Mañá máis receitas, no voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao.